Bon día, dende a comarca de Pontevedra. Hola, dende o condado. Dende Salnés. Comarca de Vigo. O Morrás. O Baixo Miño. O Val Miñor. De Zatabeirós. Somos as mestras e os mestres composteiros do Plan Revitaliza da Deputación. Nestes tempos de confinamento, seguimos a traballar no mantemento e control dos centros de compostaxe comunitaria. Como xa sabedes, os centros da provincia de Pontevedra están todos en funcionamento, xa que pertencen a un servizo esencial. Nos, como persoal técnico, somos os responsables de que todo se faga de forma correcta e higiénica para cadar un compost de calidade. Queremos vos dar os parabéns a todos e a todas polo ben que estades a facer compostando. Lembrade que nesta época tan complicada é preciso levar luvas, manter a distancia de seguridade con outras persoas e extremar a higiene. Nos estamos a comprobar que todo o proceso está indo ben, que estedes a separar todo o liso, botar na composteira e tapar co estruturante. Así se fai. Estamos comprobando que se están a encher antes os composteiros comunitarios, estamos a almorzar, comer, cear na casa, facendo repostería para entreternos. Así que se produce máis refugalle. Todas vos compostades máis e mellor. Por iso, a equipa Revitaliza está preparada para atender ese aumento de liso nos composteiros. De feito, vos quería contar que a compostaxe é un método de tratamento de residuos máis seguro incluso que o tradicional nestes momentos de COVID-19. Garantimos unha xestión segura, porque na compostaxe acádanse temperaturas de máis de 55 grados sostidas no tempo. E como os virus e as bacterias patóxenas morren por riba dos 42 grados, estes non están presentes nin no composteiro nin no compost producido. Animádevos a seguir compostando e a poñer o voso gran de area para cuidar o medio ambiente e o noso planeta. Tamén vos animamos a que fagades un vídeo selfie e o compartades con nós nas redes sociais. Explicádenos, por exemplo, como separades o lixo na casa, como levades os residuos ao composteiro comunitario ou como facedes no composteiro individual. ¡Vémonos!